seguimos a nosa incesante búsqueda de cantigas populares e con o lema de percorrer toda Galicia, hoxe pisamos por primeira vez no programa a provincia de Ourense. Dende o Carballiño, Sheila e Alfredo terán que escoller unha nova cantiga que incorporaremos á nosa listaxe, pero como sempre contarán cunha axuda, porque hoxe os grupos do programa teñen como madriña a fadista máis querida por todos, María do Ceo. María do Ceo, primeiro, benvida e moitísimas grazas por aceptar estar aquí hoxe con nós, madriña dos nosos grupos. Non podía ser ninguén mellor que a ti, porque ademais Ourensa, non do Carballiño, pero sí vives en Ourense, temos esa sorte de terte ali, porque eu tamén son de Ourense, así que a fadista máis grande que temos no país. Ai, gracias, eso quedame un pouco grande, pero eu estou encantada de estar aquí. Son eu a que dou as gracias porque, bueno, sempre que ten que ver algo coa música, eu feliz, claro, de estar aquí e de participar como todos vós. Os cantos de taberna creo que non deben nunca desaparecer. Eu creo que a esencia da música nace en sitios así, igual que o fado tamén nace así, nas tabernas e nas tascas e nas casas de fados tamén é algo moi parecido. Sí, agora que estamos as dúas aquí solas, porque estamos, ademais, esta é a mesa do xurado, que ainda non se dixen. Aquí vai ser onde vai ter lugar o teu papel. Aquí vas estar, entón primeiro, agora que só estamos as dúas e que a taberna está baleira, sí que quería que me cantaras algo. Para mí soilla. Mira, como estamos aquí no Carballiño e temos esta maravillosa igrexa que é a de Veracruz. O Templo de Veracruz. Pois vou a cantar un pedaciño dunha canción que di así. Eu vi outrora o luar ás portas de Santa Cruz. Eu vi outrora o luar ás portas de Santa Cruz. Era o silencio a rezar Ave Marías de luz. Era o silencio a rezar Ave Marías de luz. Que bonito, María, non necesitas ningún micrófono, eres maravillosa. Moitas grazas. Nada, ahora chega o máis importante, imos relaxarnos un pouquiño, porque en nada isto xa verás, vai estar ateigado de xente. Ai, que ben. Que emoción, estou emocionadísima. Que ben. Moitas grazas. María, non me digas, pedazo de taberna que temos no Carballiño. Xente do Carballiño, María do Ceo. Por favor, que unha madriña de excepción para este programa. O primeiro que llevas decir a esta taberna que... Pois que moita sorte para todos, un gusto ter un público maravilloso como biches que recibimento nos fixeron. Unha maravilla. Así que moitísimas grazas e eu creo que vamos pasar divinamente. Imos cantar moito e moi ben. Eso sí. E para iso, eu que che dixen antes, María, que tiña moitas ganas de escoitarte, pero que tiña moitas ganas de escoitarte con quen? Claro, con Sheila e con Alfredo. Así que, por favor, o noso xurado, que estou desexosa de vervos hoxe. Veña, vinde pa aquí. Hola, corazón. Como estades? Mira, eu teño que dicir que coincidimos aí non moito con María e foi
Amor, a primeira vista. Así que eu son unha grande admiradora do teu traballo. E del tamén, hai moitos anos. Sí, hai moitos anos que nos coñecemos. Sí, eras así. Era así? Tú, sí. Bueno, ahora crecí un pouco ao revés. Para outro lado. Que gracia. E bueno, pois a verdade é que é un placer tamén estar con María e o Carballiño, que xa tocaba tamén un pouquiño de... Un pouquiño de sur, de Ourense, de Aterrado polvo. Esta é unha zona moi musical, o Carballiño, Sí. Primeira decisión, que me ides cantar agora? Vamos a cantar unha canción moi bonita de un ourensán, Manuel de Dios, que se chama A Virxen do Porto Vello. Ai, que bonito. Eu creo que vos vai gustar a todos. Un cachiño. Seguro que sí. Veña, xa estamos desexando. A Virxen do Porto Vello ten unha barca aos seus pés. A Virxen do Porto Vello ten unha barca aos seus pés. Has pasar pola barquiña, has pasar pola barquiña, se vas a Vilar das Tres. Has pasar pola barquiña, has pasar pola barquiña, se vas a Vilar das Tres. Polo río abaixo vai meu amor, polo río abaixo vai o meu ben, polo río abaixo vai a barquiña pola beiriña da vila do tren. Polo río abaixo vai meu amor, polo río abaixo vai o meu ben, polo río abaixo vai a barquiña pola beiriña da vila do tren. Hermosísimo, maravilloso, sentadevos porque si non, si seguides aquí, pídovos outra e non arrancamos nunca. Gracias. Gracias a ti. Que maravilla de xurados, e o noso xurado é sempre maravilloso, pero falta a cantiga que queremos sacar hoxe do Carballiño, así que imos coa primeira delas, porque das tres xa saben que non se podemos quedar con unha. Empezamos a escoitalas, comezamos co grupo Tocaide de Catro Vellos Mariñeiros.
cantigas de hoxe, 4 vellos mariñeiros. Non me digades hoxe que non arrincamos forte, Alfredo. Que che pareceu? Bueno, pois fantástica. Este hit, non, este clásico da música galega. A mí me pregunta, porque nos facémola en directo de toda a vida. Aparte, bueno, gravámola naquel disco que era Os Mariñeiros, por certo. E preguntan moitas veces a dos 4 vellos mariñeiros e digo, xa morreron. Era moi vello. Porque é unha cantiga moi, bueno, moi mítica, moi antiga, moi bella, como día popular. E cheia de frescura, verdad? Como di a letra, que bonita. Bueno, pois gustoume iso, a frescura, non? Como di a letra. Pareceme que tamén o fixeron pois con moita frescura, como moi de taberna. E como digo, pois moi fidedigna a realidade, non? Que o mar, como chegou aquí de Viveiro, non? Esta cantiga. O Carballiño, bueno. E depois en Rianxo nos cantaban a do Carballiño. Hoxe aquí en Carballiño cantanos a de Viveiro. O Arrieiro, canto do Arrieiro. O bonito que a música viaxe así, é que tamén lle cambien os versos, que dependendo da zona cantan uns versos ou outros. A min dame pena que habendo dúas mozas maravillosas que cantaban tan ben que non fixeran dúas voces distintas, non? Vale. Pero en xeral a canción quedoulles fantástica, preciosa, moi ben cantada, moi ben afinada. A ti gustouche, María? Preciosa. Encantoume. Pois con ese encantoume de María, pouco máis xa podemos decir, non? Xa está todo dito. Queredes escoitar máis ou quedamos xa con esta? Claro que sí. Sí, claro. Sí que queremos escoitar a Sheila tamén. A ti deixoche para despois porque temos que continuar, xa saben, temos 3 cantigas. Levamos unha, queremos moitas máis, así que imos agora cos veteranos de verán e a foliada de Ourense. Hay en Ourense que no las
bonito, Que vou dicir eu? Que non? Pois non, claro que sí, esa foliada de Ourense dos veteranos de verán, por suposto, Sheila, vivir en verán, que bonito tamén. Vivir en verán é o que máis me gusta a mí do mundo. Vamos ter que ir visitar. Pois sí, é moi bonito, que eu estive ali, é unha aldea ben bonita. Pois a min gustaronme moito porque creo que ese traballo vocal aporta moitísimo, non? Esa polifonía vocal dá moitísima riqueza. Gustoume moito a instrumentación, tiñan unha instrumentación tradicional, ese bombo que estaba aí super a tempo, que se llevía aí, que hai experiencia, non? E ademais esta canción que foi moi traída ao lugar, cantaron coplas adaptadas aquí ao lugar. Que eu sei que eso tamén vos gusta, das pezas da contorna, e facelas da zona, eu sei que eso vos tira. A min eso tírame moitísimo. Sí, eu tamén opino igual. Eu que, mira, hai moitísimos anos eu estiven uns cuantos anos nunha rondalla que é un pouco parecido. E cantábamos moitísimo, por exemplo, esta canción que me trouxo a min moitas lembranzas. Despois ese acordeón, o acordeón a mí na música que me enamora, claro. E logo tiñan eso bonito, 4 voces, cantando cada unha algo distinto, que era o bonito que fixeron eles. Fantásticos tamén. Moi bonito. Bueno, pois aínda nos queda... Sen bombo? Sen bombo non hai paraíso. Que nos gusta un bombo neste programa. Pois mira, Alfredo, xa que falas, vouche ver que estás moi atento ao seguinte grupo e a seguinte cantiga. E a última que nos queda hoxe, a última das nosas cantigas, o grupo é Lumiscas e a cantiga que nos van interpretar é Pousa, Pousa. Ole! Cousa,
Alfredo, costoume reterte nesta mesa, Sí. Costou que non saliras. Porque non quedaba outra. Non podía sair porque senón quedaba mal, non? Pero costoume. Pero es que vamos Quixen sair cantando, aí... Hoxe parece un monográfico da Roda, non é por nada, pero 4 vídeos mariñeiros, o Hombre, pouso, claro. tal, bueno. A ver, que eu xa non podo opinar desta cantiga, porque que vou dicir? Dices, Levo toda a vida... o DNI ou pousa. Non sei cantas veces xa cantei. Unha cantiga como miudiño, non? Que para min, bueno, pues, levo todavía a cantar. Sí, A Roda, quen non. A verdade que o fixeron moi ben, non con moito sentimento, non? Bueno, Moi pois, bonita, a sí. verdade que o fixeron moi bonito. Sí, moi ben. Aparte, non sei se vos fixastedes que levaban cada unha delas levaba un instrumento de percusión distinto, incluso Sí. un prato viñeu por aí, unha fuller. Unha botella de anís. Moita variedade. Moi ben. E despois, claro, é difícil tanta voz xunta, cantar ao unísono e cantar bonito e afinadiño, pois é difícil, e o fixeron moi ben. Vexo Sheila moi calada, creo que necesita falar con vos as soas. Non sei, pero estou na vendo aí A ver como si nos pensativa poñemos de acordo. non vou dicir nada aquí agora. Necesitamos que vos poñades de acordo, iso Sí, é sí. Hai que certo. negociar. Pero si queredes intimidade, pois tamén vola damos. Sí, por favor. Sí, non? Sí, por Xa favor. me están votando. Cada día votanme antes. Cada día votanme antes e xa non me entero de nada do que fai este xurado. Eles que decidan que se queden cunha, María. Que queden cunha, que quedan nas túas mans. Vale. Pois nós xa fixemos o que tiñamos que facer, que era cantar e encher aínda máis de música esta taberna. E hoxe, coa nosa madriña, pois como non podía ser doutro xeito, María do Ceo, por favor, ven ti e esa resposta. Chegastedes a acordo os tres xuntos? Sí, ao final chegamos, sí. Vale, bueno, pois imos alargar este momentiño un pouco. A min é algo que me gusta así a xente aquí da taberna que diga ai, vai no decir. Non o vai decir. Porque temos unha mensaxe moi importante. Nos programas sempre temos xente tan importante como María do Ceo. Ela tamén nos mandou o seu vídeo, así que hoxe queremos descubrir quen é o padriño ou madriña do seguinte programa. Ola, son Uxía e vou ser a madriña do programa de Bueu. Estou moi feliz. Mas hoxe, para a xente do Carballiño, xente ben querida do Carballiño, vou facervos unha pregunta moi sinxela. Sabedes que Cuco de Velle é a figura quizáis máis emblemática do canto de taberna. Iso todo o mundo sabe. E sobre todo a xente que está despretiño. Mas como era o nome da súa taberna? Unha taberna que era o templo tamén da música do canto de taberna. Seguro que o sabedes. Agardo a resposta. Pois aí está, a nosa madriña vai ser Uxía! E como sempre as madriñas deste programa gustalles empezar ben e empezar repartindo un agasallo e por iso nos fan unha pregunta para que alguén dos que estades aquí na taberna levedes un agasallo do programa. O primeiro que levante a man, se responde correctamente, levará o agasallo. E a pregunta é: unha figura moi importante nas cantigas de taberna foi Cuco de Velle. Pero Cuco de Velle tamén tiña unha taberna, era taberneiro. A pregunta é: cal é o nome da taberna do Cuco de Velle? Ai, unha man, para aquí, para o escenario. Que ben. A ver, ten que responder. Forte aplauso. No, espera, vamos a dar emoción, a emoción que require o momento. Cal é o nome da taberna do Cuco de Velle? Eu creo que é a Palloza. A mí non me sona. Espera. Proba outra palabra. No, é que eu estou que é a Palloza. A Palleira. Dío forte. A Palleira. A palleira! Pillamos a María aí sufrindo, pero a palleira, efectivamente, así que... Moitas gracias. No, mira, a ver que é, que non sabes o que é. Sí, Igual non che gusta. sí, muller, sí. Ai, que chula. Para os viños na taberna. Efectivamente. Moitas gracias. Vale, chao. Pois agora sí que estamos a nada
coñecer cal é a cantiga que incorporamos dende o Carballiño a nosa listaxe, e para iso, ademais de María, que está preparadísima, temos xa aquí con nós a un representante de Tocaide, dos veteranos de Verán e de Lumiscas. Non sei como andades vos de nervios. Xa, por a miña parte, xa os pasamos. O peor... O peor era cantar. Pois entón, tampouco vos vou facer agardar moitísimo máis. María, si lles queres decir algo a eles agora que estés aquí primeiro. Bueno, que os tres merecedes o premio porque, a ver, o fixestedes todos precioso, pero ten que ser un. Entón, Os grupos sempre gañan todos porque o bonito é facer as cantigas de taberna, que isto se manteña e manter Claro. viva a nosa música popular. Ahí está. Pero cantiga necesitamos unha. solo. Entón, María, Entón, todo chan, teu. chan, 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 chan. Esto vai para a foliada Ourense, creo que eres ti. Foliada de Ourense! Foliada de Ourense dos veteranos de Verán é a cantiga que incorporamos a nosa listaxe dende o Carballiño, pero María, Tocaide, por suposto, Lumiscas tamén merecen o agasallo do programa, Claro ese que premio sí. que temos que é Noraboa. feito Gracias. por Noraboa. Sanín. Felicidades, noraboa. Voulle pedir ao noso veterano favorito que nos dedique unhas palabras. Bueno, pues as palabras miñas é moi agradecidos por o premio, darvos as gracias por o programa, que estou moi ben. E contento. Exactamente. Contento, pois é o máis Ben. importante. Tocaide, Lumiscas, espero que a experiencia merecerá a pena. Sí, mereceu moita pena. Así que moitas gracias por convidarnos e, da miña parte, moitas gracias a todos os que forman parte de Lumiscas. Pola miña parte, nada, felicitar aquí ao compañeiro, a Conchi. Eu penso que hoxe ganou a nosa cultura, a nosa tradición, Galicia, e iso é o máis importante, penso. Claro que sí. Pois sí, por suposto. Pois efectivamente para demostrar que o que gaña neste programa sempre é a música, sempre é a nosa cultura, a nosa tradición, e aproveitando que o que máis nos gusta facer a todos, e incluxome eu tamén, porque a min encántame cantar, aínda que non poida facelo, porque mellor que non o faga. A mellor xeito de rematar sempre o programa é cantar todos xuntos, e hoxe o que temos que cantar é a Foliada de Ourense, así que por favor todos xuntos a cantar a Foliada de Ourense.